No, no. O Bloque nunca ocupará o espacio de Terra Galega porque o Bloque, aunque ahora estea disfrazado de piel de cordero, sigue sendo un lobo radical, anticapitalista e anticonservador. E, polo tanto, eu creo que iso en Galicia non encaixará. Non encaixará porque intentan moderar o seu discurso, pero é un discurso que ten unha careta, non? Esa careta que tarde ou temprano, cando falamos de o anti todo, bueno, pues, o ecologismo, o radicalismo, e sobre todo a defensa dos intereses daquele que non fai nada por crear patria, nin crear economía. E, polo tanto, non podemos caer no engaño de que se fai políticas dese tipo, pois vai a axudar a que todos aqueles traballadores, conservadores e creadores de empleo pois teñan facilidades, só van ter facilidades os vagos e os maleantes. E, polo tanto, esa política para nós non vai a ser competitiva para nada, non? Polo tanto, nós vamos a estar dentro do abanico entre PSOE e PP, que lógicamente é onde está o camiño ese camiño de centro que tanto aspiran uns e outros, pero que nunca o recollen. Pero recollelo, ademais, con espírito de galegos, nada máis. Quer decir, defendendo os intereses de Galicia, desde Galicia, non? Porque o Bloque, que chega a hora da verdade, con tal de conseguir algo, véndese ao mellor postor, eso xa se ve día a día, non? Vímoslo aquí en Carballo, como vimos ahora na Xunta, como vimos ahora a nivel nacional.